As obras iniciadas xa hai unhas semanas permitirán a dotación de servizos de saneamento e recollida de pluviais ás vivendas do barrio do Couto, que será obxecto ademais dunha mellora estética. Na mellora do aspecto funcional e estético que vai a supoñer, porque vanse habilitar zonas de estacionamento que non existían. Hai que ter en conta que é un barrio estreito, son rúas con escasa sección, pero vanse aproveitar todos os espacios disponibles para habilitar zona de estacionamento, para mellorar a seguridade viaria, a zona de tránsito para os peatóns, e tamén vai a supoñer unha mellora estética significativa, dado o tipo de soleira de formigón en toda a plataforma que vai a levar, que a presencia de mobiliario urbano, árbores e demais que van a integrar paisaxísticamente e mellorar o aspecto dese conxunto. O Concello procederá tamén a introducir modificacións circulatorias na zona, cambiando o sentido de circulación na ponte de Traba, de xeito que servirá únicamente como vía de saída. Así pretende reducir o tránsito de vehículos que soporta esta ponte medieval, evitando maiores molestias aos veciños. Vais a colocar unha señalización de circulación prohibida na entrada da ponte, de tal maneira que só podan pasar os residentes do lugar. Vais a permitir aos residentes o sentido de entrada e saída, pero só para os residentes, e o resto dos usuarios van a poder sair a través da ponte de Traba, pero non entrar, co cual vamos a evitar que se utilice como atallo para outros usuarios que van pois hacia Berrimes, hacia San Breixo, hacia San Lázaro, República Argentina e demais, de tal xeito que quede restringido o tránsito local e desa maneira se mellora a conservación da ponte, se disminuya tamén as molestias aos veciños que soportan un volumen importante de vehículos a través do barrio do Couto que non son residentes alí. O investimento con fondos propios que está a acometer o Concello neste barrio, xunto coa achega do post da Deputación, suman preto de 200.000 euros.